Bos días, eu son Laura da Vilapena e nesta presentación vou a falar acerca do emprego de R na detección das características máis influentes na clasificación de pacientes infectados por COVID-19 en Galicia. En particular, o que vou mostrar é como algunhas librarías de R me axudaron a automatizar un procedemento que resultaba moi custoso temporalmente cando empregaba outro programa. Antes de nada, xa que imos a falar de clasificación, comezamos definindo o que é un problema de clasificación. Este consiste en predicir o valor dunha variable resposta cualitativa para un ou máis individuos facendo uso dos valores que xa coñecemos de certas variables categóricas, as que podemos chamar atributos ou características de tales individuos. Estas predicións, como xa dicía, están baseadas no coñecemento que nos obtemos mediante unha mostra de individuos con valores coñecidos tanto dos atributos como da variable resposta. E os problemas de clasificación pódense abordar dende as técnicas estatísticas básicas ou tamén dende o Machine Learning, que é a metodoloxía que nos adoptamos neste traballo. Moitos clasificadores, ademais de clasificar, o que fan é que nos permiten avaliar a importancia que os diversos atributos teñen na clasificación de un certo individuo. En particular, no traballo de Strandberg e Kononenko do 2010, que é este que citamos aquí, introdúcese un procedemento xeral para avaliar dita importancia, é dicir, un procedemento válido para calquera clasificador independentemente de cal esteamos empregando. Este procedemento baséase no valor de Shapley para xogos cooperativos. Antes de nada, imos explicar brevemente en que consiste a metodoloxía teórica de Strandberg e Kononenko. Nos temos un individuo X onde a coordenada XY indica o valor do atributo Y. E agora debemos definir un xogo para este individuo. O xogo que propoñen estes autores, onde os xogadores son os distintos atributos, coñécese como xogo de diferencia de predicións. Para entendelo mellor, imos explicar os valores involucrados nesta fórmula. A sub n fai referencia ao conxunto de todos os individuos posibles, combinando todos os valores posibles dos diferentes atributos. Fixado un individuo Y e unha variable resposta C, FC de Y é a predición de clase, é dicir, o valor da variable resposta segundo o clasificador que nos teñamos escollido. Polo tanto, este segundo sumando é un promedio das respostas de todos os posibles individuos. Agora ben, se nos fixamos unha coalición S, o que facemos é considerar unha submostra de A sub n que conteña os individuos cuxos valores dos atributos pertencentes a S coinciden cos do individuo X, para os que estamos calculando o xogo. E para os individuos desta submostra predicimos a variable resposta e promediamos. Polo tanto, o valor delta de S representa a diferencia entre a predición cando nos coñecemos os valores do individuo cuxos atributos pertencen a S e cando non coñecemos nada. Unha vez definido este xogo, calculamos o seu valor de Shapley e cada coordenada do valor de Shapley vai nos indicar a influencia dese atributo na clasificación do individuo X. Para levar a cabo o anterior procedemento, estes autores empregaban unha ferramenta coñecida como Weka. Weka é un programa que está formado por un conxunto de librarías Java para a extracción de coñecemento dende bases de datos e permite, entre outras cousas, aplicar distintas técnicas de clasificación. A continuación, o que imos facer é mostrar un exemplo sinxelo de como se emprega Weka para ver o que habería que facer desta forma e o que nós poderemos automatizar con R dun xeito máis sinxelo e rápido. Weka o que fai é empregar un formato de datos denominado ARF que ten a estructura do arquivo que temos aquí. Neste exemplo do Titanic, o que temos é unha mostra con 8 individuos dos que coñecemos 4 atributos: a clase, o sexo, a idade e a tarifa, e a nosa variable resposta binaria será a supervivencia. Por exemplo, esta primeira persoa, este primeiro individuo era un home que viaxaba en segunda clase, tiña 30 anos e pagaba unha tarifa de 25. E non sobreviviu. Entón, digamos que este sería o noso conxunto de entrenamento. Agora temos que fixar un individuo que vai a ser unha muller de 30 anos de primeira clase e que paga unha tarifa 50. E queremos calcularlle o xogo de predicións que mencionábamos anteriormente. Entón, na ventá de clasificación debemos especificar cal é o clasificador que nos escollemos. No noso caso, eliximos o clasificador Random Forest
e agora debemos entrenar o noso clasificador Random Forest coa mostra anterior, creando así o noso modelo de clasificación. Unha vez temos este modelo, o que podemos facer é introducir novos conxuntos de datos de individuos dos que non coñecemos a resposta e con este modelo entrenado predicir esas respostas. Seguindo o procedimento de Stramberg-Kononenko, temos que calcular o xogo delta de S para cada unha das posibles coalicións de xogadores, sendo os xogadores os atributos. Como faríamos isto? Pois para cada unha das coalicións debemos crear un arquivo argv. Por exemplo, neste caso, se consideramos a coalición S igual a 1, fixamos o primeiro atributo ao valor do primeiro atributo do noso individuo a clasificar, que recordade que era unha muller de primeira clase de 30 anos e tarifa 50. É dicir, teríamos que coller todos aqueles individuos que viaxaban en primeira clase e deses individuos queremos predicir a resposta. E este sería, a modo de exemplo, o arquivo para a coalición S igual a 2,4, onde temos que fixar tanto que o individuo era unha muller, que sería o valor do segundo atributo, como que pagaba unha tarifa de 50, que era o valor do cuarto atributo. E para eses individuos prediciremos a resposta. Entón, como comentaba, para cada un destes posibles arquivos debemos predicir co noso modelo xa entrenado os valores de todas esas instancias que, como víamos, tiñan unha interrogación na variable resposta. Teríamos que escoller o arquivo correspondente, imos a comezar coa da coalición 1 e reavaliar o modelo para ese arquivo. En este caso, vemos que cando reavaliamos, para todas as instancias posibles de individuos de primeira clase, que son 24, obtemos a predición e a probabilidade de predición. Por exemplo, esta primeira instancia fai referencia a un home de 5 anos e tarifa 15 e o clasificador predí que non sobrevive. Sen embargo, para esta muller de 5 anos e tarifa 15, o noso modelo predí que si sobrevive. Unha vez temos estes valores, calculamos o delta de S promediando esta columna de aquí. En particular, como podemos observar nesta diapositiva, tamén nos indica con que probabilidade se produce esta predición. Por exemplo, aquí o que nos di é que este individuo, este home, non sobrevive cunha probabilidade de 0,9 e, sen embargo, esta muller sí que o fai con probabilidade 0,55. Pois ben, isto que acabamos de facer con Weka para unha única coalición, teríamolo que facer para todas as posibles. Isto pode levar moito tempo e, de feito, se en lugar de 4 atributos tivésemos máis, resultaría inviable facelo deste xeito. E é por ese motivo que decidimos automatizar este proceso con R. En R, unha librería clave que empregamos para esta análise sería a librería RWeka. Con RWeka importamos dende Weka o clasificador Random Forest que imos empregar, o que chamamos RF, mediante a función MakeWekaClassifier. Por outra banda, unha vez temos, digamos, definido o noso clasificador, debemos crear o noso modelo, entrenado cos datos que nos coñecemos, que eran eses 8 individuos que tiñamos. Entón, o modelo créase con esta liña de comando, onde aplicamos o noso clasificador RF a isto de aquí. É dicir, temos que indicar cal sería a nosa variable resposta e o data frame coa nosa mostra de entrenamento. Tamén utilizamos a libraría GGM para obter todos os posibles subconxuntos do conxunto de atributos e iso facémolo coa función PowerSet. Neste caso, X fai referencia ao que chamábamos anteriormente a sub n, é dicir, é un data frame que contén a todos os posibles individuos. Para cada coalición S, agora o que debemos facer é ir percorrendo o noso dataframe X e seleccionando aqueles individuos que teñen como valores dos atributos de S os mesmos que a miña instancia de referencia. E para cada unha destas coalicións creamos o dataframe X sub S que inclúe a estes individuos. Isto faise cun bucle sinxelo que por cuestións de espazo e por claridade en canto a explicación decidimos non incluir nesta presentación. Unha vez xa temos creado este dataframe XS para cada unha das coalicións, utilizamos de novo a librería RWeka para facer as predicións que mostrábamos anteriormente. Isto faise coa función predict, a que lle debemos dicir cal é o modelo entrenado co noso clasificador, cales son os datos sobre os que queremos facer esas predicións e que tipo de predicións queremos facer.
No noso caso, o tipo vai a ser de clase, é dicir, estamos interesados en saber se o individuo vai sobrevivir ou non, e logo en new data incluímos o dataframe XS. Despois, para calcular o xogo, simplemente temos que promediar estas predicións e facer a resta do factor fixo. Para o cálculo deste factor fixo, simplemente teríamos que incluir en new data o dataframe X, é dicir, estaríamos calculando o promedio das predicións para todos os individuos sen asumir prefixados ninguns valores dos atributos. Unha vez calculado este xogo, empregamos a librería Game Theory Allocation para calcular o valor de Shapley. Este calcúlase ca función Shapley Value, onde simplemente lle temos que indicar cal é a función característica do xogo e que o xogo é de ganancias. Pois ben, vemos que entón, cunhas poucas liñas de código e algún bucle moi básico, podemos automatizar todo o procedimento que habería que realizar en Weka, paso por paso, e creando manualmente os arquivos para os diferentes subconxuntos. E agora imos a pasar a falar da aplicación que comentábamos ao principio. Nos tiñamos un conxunto de un pouco máis de 10.000 pacientes de Galicia infectados por COVID-19 dende o 6 de marzo ata o 7 de maio. E o noso obxectivo era estudar a influencia que algunhas características ou atributos dos pacientes tiveran en tres variables respostas binarias que nos interesaban especialmente, como son a necesidade de hospitalización, a necesidade de ingreso en UCI e o falecemento. E os 6 atributos que consideramos para este estudo, todos categóricos e dos que tiñamos información, son a idade, que toma 4 posibles valores que distinguimos por rangos, o sexo, home ou muller, e as patoloxías cardíacas, respiratorias, metabólicas e urinarias que o que fixemos foi agrupar por niveis de gravidade. E a metodoloxía que empregamos para este estudo é moi similar á de Strand Bélgico-Nonenco, de feito o noso xogo ten unhas características idénticas, sin embargo, realizamos unhas pequenas modificacións. Por un lado, eliminamos ese factor fixo que era igual para todas as coalicións, e, ademais, en lugar de considerar a predición de clase, é dicir, se un individuo falece ou non, consideramos a probabilidade de que iso ocorra. Entón, fixando como etiqueta de clase o falecemento, é dicir, o falecemento igual a 1, o que facemos é predicir a probabilidade de que iso aconteza, de que o individuo faleza. Cando realizamos estas predicións con R, a principal diferencia con respecto ao anterior aparece na función predict de R-Weka, xa que agora no parámetro tipo, en lugar de poñer class, temos que introducir probability. E para análise desta base de datos, definimos unha medida de influencia baseada no procedimento explicado anteriormente. Os pasos a seguir para definir esta medida de influencia son os que aparecen aquí. En primeiro lugar, para cada atributo J e o seu valor A sub J, fixamos unha submostra M de A sub J cos individuos que teñen esas características. Logo calculamos o xogo V para cada individuo desa submostra, onde o xogo se calcula segundo esta fórmula. Despois calculamos o valor de Shapley dese xogo e, finalmente, promediando estes valores de Shapley, obtemos a nosa medida de influencia. É dicir, I sub J super phi sería a influencia que o atributo J cando vale A sub J tivo na clasificación dos individuos desa mostra. E unha vez temos calculada esta influencia para cada un dos atributos e os seus posibles valores, calculamos as cantidades T super phi tal e como temos aquí. Esta cantidade pertence ao intervalo 0,1 e pódese interpretar como unha probabilidade estimada de que a resposta dun individuo con atributo J igual a sub J sexa positiva. Por exemplo, se nos fixamos como variable resposta falecemento igual a 1, T super phi sería a probabilidade estimada do falecemento dun individuo con atributo J igual a sub J. En vista desta fórmula, podemos ver que I sub J é a parte correspondente ao atributo J cando repartimos esta cantidade entre todos os atributos. Deste xeito, a evolución destes dous números é moi ilustrativa da influencia que os distintos valores de J teñen na resposta. Por exemplo, se para un determinado valor observamos que ambos son próximos e que á vez T super phi é cercano a 1, podemos concluir que os individuos con atributo J igual a sub J teñen unha alta probabilidade de ser clasificados como positivos e que isto se debe principalmente a ese atributo J.
A continuación, presentamos a modo ilustrativo o que acontece coa atributoidade para os tres problemas de clasificación considerados. Estas gráficas están realizadas coa librería ggplot2dr. Nesta de aquí en particular mostramos a evolución tanto da influencia, que sería esta que temos aquí en azul, como da clasificación, que sería de superficie, que acabamos de mencionar, cando nos movemos nos distintos valores para a idade. En vista desta gráfica, podese observar que a influencia da idade no falecemento dun paciente crece a medida que subimos de rango de idade, pero en calquera caso esta influencia só parece relevante no último grupo, para os maiores de 80 anos. Tamén podemos ver que a probabilidade estimada de falecemento é lixeiramente máis baixa no grupo de idade 2 ca no 1, ao contrario do que cabería esperar. Non obstante, e tendo en conta que a influencia da idade nestes dous grupos é moi baixa, a diferencia nesta probabilidade estimada pode ser debida a unha maior presencia de outros factores de risco nesta mostra específica para os pacientes de grupo 1. Para o problema de clasificación da admisión en UCI, obsérvase unha evidente caída na clasificación e na influencia da idade entre os individuos dos grupos 2 e 3. De feito, a probabilidade estimada para os pacientes maiores de 80 anos é a máis baixa. Isto podería estar relacionado co feito de que eses individuos son os que teñen unha maior probabilidade de falecer, tal e como vimos na diapositiva anterior, precisamente antes do seu ingreso na UCI. E para o problema de necesidade de hospitalización, a influencia e a clasificación medran a medida que avanzamos nos tres primeiros grupos. Sen embargo, case non existen diferencias entre os dous últimos. E pola miña parte, nada máis, espero que vos resultase interesante esta presentación e agora estarei dispoñible no chat por si tendes algunha pregunta que queredes que vos responda. Moitas gracias.